A Gran Ruta Celta é unha proba única en Galicia. A ultramaratón de 180 km consta dunha ruta dividida en dúas partes, de Noia ao Alto das Forcadas e de Noia á Curota. Saliendo de Noia se alcanza el Alto de as Forcadas, que está encima, pertenece al concello de Muros y está encima de Carnota prácticamente, entre Carnota y Muros, y se regresa de nuevo a Noia, cumpliendo los primeros 100 kilómetros de recorrido, y luego se inicia el segundo bucle que lleva hasta el Mirador da Curota para regresar de nuevo otra vez a Noia y así completar los 180 de la ruta total. Aqueles ciclistas menos experimentados poderán optar por facer tan só unha das partes, de 100 km ou un circuito popular de 50. Unha proba que é un referente en Galicia, que é unha ultramaratón de 180 km, pois recorrendo os distintos montes da Bisbarra. Terá outra proba de menor entidade que será unha maratón de 100 km e unha ruta popular que será en torno aos 50 km. Haberá trofeos para os 3 primeiros clasificados en cada categoría e un recordo conmemorativo para todos os que consigan rematar calquera das dúas modalidades longas. Os interesados en inscribirse poden facelo a través da web granrutacelta.com ou na páxina msports.es.